PSOE e BNG levan meses denunciando a intención do actual grupo de goberno de pechar os servizos de conciliación dos centros cívicos. O primeiro paso é cancelar o programa que se leva a cabo no verán e que resultaba imprescindible para moitas familias. Que isto é o principio do fin dos servizos sociais, tal e como os entendíamos, e que non podemos traspasar esa liña vermella e vamos a loitar todo o que este nas nosas mans para que así sexa. E lles guste ou non, goberne quen goberne, os servizos sociais deberían ser unha cuestión irrenunciable. E neste momento eu creo que estáse a consumar que Ourense está a ser xa a escombreira social de Galicia. Iso é intolerable, imperdonable e, dende logo, para nós, esa concelleira que agora mesmo ten as competencias delegadas tería que dimitir por dignidade e por honestidade. E tamén o alcalde deberíanse depurar responsabilidades sobre el. Onte pareceunos incrible que a resposta que deu a concelleira de Servicios Sociais. O ano pasado non houve conciliación durante o verán nos centros cívicos. A concelleira acababa de entrar e dixo que non era responsabilidade súa, que ela que o iba a arranxar e que ela estaba a tope coa conciliación nos centros cívicos. E que eso non era responsabilidade súa, que acababa de entrar. Pois agora atopámonos con que este ano vai acontecer o mesmo. E este ano sí que é responsabilidade súa. Ela comprometeuse o ano pasado a que iba a manter a conciliación nos centros cívicos e non está cumplindo. E moito nos tememos que tampouco se manteña a conciliación escolar nos centros cívicos durante a conciliación nos centros cívicos durante o curso escolar 2024-2025. Porque a día de hoxe, o ano pasado, as empresas xa tiñan presentadas as súas ofertas. Este ano, nada. E negas a responder ás preguntas que lle facemos de si se vai a sacar a conciliación dos centros cívicos para o vindeiro curso. Non resposta, dá a calada por boa. Lembran, ademais, que o servizo de conciliación do que se benefician unhas 300 familias vai acompañado tamén do programa de reforzo escolar. E que durante o curso está o reforzo escolar, que se dá atención a nenos e nenas con moi baixos recursos que están estudiando no instituto e co mellor que non teñan ese reforzo escolar no centro cívico supón o seu fracaso escolar e que abandonen o instituto, que abandonen uns estudos que son obligatorios. É inadmisible para nós que un goberno, por unha contía económica que é irrisoria comparada con outros servizos ou con outras contratacións que se producen, que todos coñecedes, que non teña esa empatía, esa sensibilidade de adicar que a oposición, dende logo, vai a apoiar todas aquelas modificacións de crédito, todas aquelas partidas que signifiquen respaldar os servizos sociais tal e como se entendemos, que non teñan sequera esa vontade, a verdade é que é lamentable, eu creo que é unha das aberracións máis grandes que se ten vivido no Concello de Ourense.